A lúa válvula de spray, como o título indica, é unha metáfora do que pode acontecer na noite, non? É dicir, cando pulsamos esa lúa chea ou ese plenilunio que nos pode confundir ou que nos pode, de algún xeito, pois, transformar, as personalidades poden ir cambiando, non? E todo pode acontecer nesa noite. Esa é un pouco a filosofía xeral da lúa válvula de spray e o que expresa o título, porque os tres personaxes protagonistas desta peza, digamos que se ven transformados ou metamorfoseados pola áurea, pola atmosfera dunha noite en Carballo, non? Algún pode transformar, por exemplo, a súa relación amorosa ou os seus sentimentos cara unha dos tres personaxes, o outro pode sentir algo que non sentía cara a outra persoa. De repente, pois, os actos delictivos poden converterse casi en poesía, non? Podemos atoparnos a un rapeiro como é Leo, que son tres personaxes, non? O masculino, que é un único masculino, é un rapeiro, Leo, que ademais lle encanta o rally, anda, digamos, por Carballo, pois, gastando pista. E logo hai dúas protagonistas femininas, non? Que dan moito xogo entre sí, non? Que son Sara e son María, que son personaxes complexos e ao mesmo tempo, pois, atractivos, non? Son dous personaxes que, digamos, están repletas de sentimentos, de sentires confusos e todo ese envoltorio, digamos, é o que compón ese triángulo amoroso entre Leo, María e Sara polas rúas de Carballo. Paseando por todo Carballo a ver cal me parecía o mural, digamos, máis dramático, non? Que tiña máis forza, máis carga dramática. E non o dubidei, realmente había moitos que me gustaban, pero o que me parecía que tiña máis carga dramática era este do foro, é dicir, este das dúas mulleres, non? Aí que non se lle ve o rostro, co cal eso agocha un misterio, non? Que están atadas, que parece que está habendo un ritual, que teñen, pois, un animal no brazo, non? É dicir, que hai moitas lecturas deste mural, non? E parecíame que tiña unha carga e unha forza case propia do barroco, case de Velázquez, non? É dicir, que hai un conflito aí que se encerra, non? Hai un misterio. Entón foi este mural, digamos, o punto de arranque, o impulso que me levou a crear toda a peza, non? A partir de aquí sí que xa fun pensando o traxecto, en función do traxecto, pois seleccionando os murais, non? Pero o punto de partida foi, sen dúbida, este mural. Algo que teñen en común case todos os murais seleccionados son os rostros tapados. Neste mural está clarísimo. Noutro que imos ver, o spray está tapando a cara da persoa, noutros a cara está, digamos, cara abaixo e non se descobre, noutros hai máscaras, case tamén máscaras incluso de licantropía, non? E o final acaba tamén con dúas máscaras. Entón sí que hai unha certa reflexión sobre a identidade, non? Sobre quen somos, quen aparentamos ser, que proxectamos cara aos demais, non? Que imaxe, digamos, proxectamos cara á sociedade, cara aos amigos, cara ás relacións íntimas, non? Toda esta reflexión sobre as identidades, as máscaras, o que somos, o que non somos, a cara visible da lúa e a cara oculta da lúa está presente nesta peza. Formato ten un dobre compoñente, non? Por unha parte, ten ese compoñente máis tradicional, como pode ser o teatro radiofónico, que tamén é un compoñente innovador, porque as técnicas do son e da edición do son cambiaron moitísimo, non? E onde podemos levar o son cambiou infinitamente, non? En todos os soportes relacionados co son e coa edición. Mais, por outra banda, ademais dese compoñente radiofónico, ten outro compoñente importantísimo e moi innovador, non? Como pode ser, pois, sacar algo tan vanguardista como sacar o teatro, digamos, da sala de teatro e leválo ás rúas, non? E ademais con unha aplicación, o cal é totalmente de actualidade. E eu creo que se enmarca ademais nunha serie de propostas moi actuais, moi de vanguarda e moi do teatro de hoxe e do teatro do futuro, non? Porque ao fin e ao cabo estamos ante un teatro onde as escenografías son grafitis e son murais, e iso pois sí que é algo novo, non? Digamos, ou é unha aposta, ademais, por algo que xa existe en Carballo, non? Que este outro proxecto de Derrubando Muros e que crea un discurso artístico coa cidade, non? Un discurso artístico coa vila. E eu creo que iso é pois moi importante, non? E que a persoa que escoita é de algún xeito tamén protagonista ou está dentro dese drama e incluída nesta peza.